plazas tamén adaptadas para as persoas, concepto de barandillas e tal. Entón, a idea desta piscina naceu, bueno, inicialmente por Parema, por Inorte, na que nos planteaban esta idea de dar utilidade a este tema. E a verdade é que nos estuvemos plantexando, bueno, a ver como facemos aquí unha piscina, porque claro, iso saliu despois, non? Pero, vale, hai que plantexar poñer unha piscina adaptada aquí, non? Pero que decía, entón, como facemos, non? E a verdade é que tuve unha boa idea aquí, Manuel, dixo, oye, pois podemos aproveitar esta zona aquí, que hai unha pequeña rampiña, podemos buscar as caídas e tal. Entón, bueno, pois a verdade é que puxeme a investigar e, bueno, efectivamente daban as medidas e tal, e o tema, como se pode ver, evidentemente non hai escalóns, as parcelas a través dunha rampa, o acceso principal ven por aquí, unha rampa, logo aí ten unha serie de rampas, unha serie de plataformas para poder girar as sillas de rodas, as súas medidas, e bueno, pues ao final o que conseguimos foi unha piscina cunha profundidade igual que o resto de 40 centímetros para o baño, bueno, por certo, a silla onde? Aí. Vale, tamén se adquiriu esta silla, vale, que é unha silla especial para este tipo de